Contábamoslo antes, esta fin de semana, este sábado, tivo lugar unhas xornadas sobre o sector pesqueiro, sobre todo o sector do mar no edificio de Bitácora, no Ézaro. A verdade é que un gran número de persoas que participaron en unha iniciativa, unha proposta que realizou o Bloque Nacionalista Galego. Aí estivo Vieito Lobeira, Surso Rodríguez, Rosana Pérez, pero no que participaron pois patróns maiores como pudo ser o de Fisterra ou de Camelle. Participaron tamén patróns de diferentes artes, non? Do cerco, de pesca artesanal, tamén biólogos, mariscadoras. Aí estivo a presidenta das mariscadoras de Camariñas, Jacqueline Lista, ou tamén percebeiros como os de Musía con Santi Pérez aí. Bueno, pois nunhas mesas redondas das que queremos saber un poquiño que conclusións se sacaron, non? Sobre ese presente e futuro do sector pesqueiro na Costa da Morte. E para eso falamos con Primitivo Pedrosa. Que tal, Primi? Moi boas. Boas, José. Bueno, unha valoración en xeral das jornadas, cal sería? Bueno, moi ben a asistencia, moito mellor a participación, porque falamos das mesas, pero estaba aberto, eran organizado en mesas, porque ao final a gente ten que quitar algún tipo de tema, nunca mellor dito, polo encima da mesa, pero moi ben por parte da participación de todo o público, non? Donde aportaron e expuxeron tanto problemas como solucións, por un lado e polo outro, non? Bueno, pues eso está ben. Falar sempre bo, e escoitar, como decías outro día, e escoitar tamén é importante. Si solo se fala e non hai alguén escoitando, pues tamén, e sobre todo se se fai digamos, dunha maneira proactiva, non? Con ganas de aportar tamén e de chegar a conclusións para mellorar. O que si vemos é que tanto por parte dos científicos neste caso, porque a verdade que eran as súas exposicións foron espectaculares, como por parte do propio sector pesqueiro, que pasou mesmo. As exposicións que se fixeron tamén estuveron moi ben. O que se ve que o que queren é unha continuidade na actividade, o que si se expuxo é a todos os beneficios que ten, non? A fijación de población nas zonas costeiras, o motor económico que é a pesca, e o que podía ser se se apostara un pouquiño, non dixo moito, non? Nin ali se falou de que fora o sector, eu que sei, o mascarón de proa, pero sí que polo menos que se tuera en conta como parte dunha embarcación total, non? Claro. O moito que podía mellorar. Bueno, hubo por parte de aquí aí expuxose un tema sangrante que é o marisqueo en Camariñas, como se está deixando morrer unha actividade da que dependen moitas familias. Ao final estamos falando de que ese aporte económico son os que fan que se sigan mantendo esas poblacións, esas familias en esas localidades, non? Bueno, pues está ben. A verdade que a situación das mariscadoras de Camariñas, e non é novo, non? Xa vende dos últimos anos, é agonizante, non? E está no momento no que casi empeza a parecer que é irreversible, e iso sería durísimo para esta localidade. Aparte deste, Primi, cales serían os principais problemas que se puseron sobre a mesa o sábado do sector en xeral aquí na Costa da Morte, que entendo que serán máis ou menos similares ao resto de Galicia? Bueno, hai un problema que é o da representatividade, non? As cofradías tal cual están diseñadas non son entidades representativas en ningún estamento fora daqui da comunidade autónoma. Entonces, calquera cousa que teñan que expor estas cofradías ten que ser por medio do goberno de turno. Entonces, non sempre somos de interés para o goberno de turno, a defensa do propio sector pesqueiro acaba facendo pois unha persona que ten outros intereses distintos a defensa deste sector pesqueiro, non? Eso é un problema moi grande, porque ao final moitos outros pequenos acaban derivando dai. Despois, a falta de implicación por parte das entidades políticas, porque ao final estamos falando de que a xestión pesqueira é unha xestión política. Ti non podes facer o que quieras, senón que vai en base a unhas normativas que se dirimen políticamente, non? E pois,
o pouco que se conta por parte de quen ten que tomar decisións do sector productivo, neste caso dos pescadores e mariscadoras, vaya, como por parte do sector científico. Ali os científicos tamén nos expuñan moitas veces que as súas conclusións non se toman en conta a hora de tomar decisións, senón que van en base, que sei, a outro tipo de criterios como poden ser os comerciales, non? E aquí, Primi, o tema de a posibilidade de crear unha asociación a marxe das cofrarías ou coa representación que as cofrarías formen parte de alguma maneira, pero unha entidade, unha asociación que sí poda ter representatividade en Europa ou en Madrid. Xa estamos indo tarde. Bueno, pero máis vale tarde que nunca, que se di, non? Eu escoitara yo a un conselleiro unha vez que as cofradías que tiñan que acabar redefindíndose, non? Porque senón iban quedar en nada. O que pasa é que aquí a nivel xunta te date de conta que para gestionalo e para facer o que queres políticamente é moito máis como unha cofradía que unha entidade esa que estabas a comentar ahora mismo, non? Pero bueno, eu creo que o sector tense que dar de conta e o sector, si realmente quere un porvir, ten que ir por aí. A ver, date de conta que estes plans de organización territorial, organización marítima, tal, os POEN, non sei como lle chaman, donde se están definindo as zonas que son interesantes para diferentes actividades, resulta que o sector pesqueiro queda moi atrás, cando é un usuario histórico de todo o medio mariño. Estáse priorizando outro tipo de actividades sin ir máis lonxe, como é a eólica mariña. Bueno, porque en Europa, ao final, os lobbies de presión funcionan, non? E se non hai unha unidade xa non só da Costa da Morte ou de Galicia, senón do sector pesqueiro en xeral, cómonos outros sectores. É que Bruselas, os que fomos por ali algo, chámanos moitísima atención que haxa máis medios para que os eurodiputados atendan a estes lobbies que para que estes eurodiputados baixen a pé de calle e sepan as necesidades da población. Ao final, é un gobierno creado, o que eu quitei en claro dali, unha entidade creada para defender os intereses da gran industria, e aí moi poucos entramos, moi poucos. Bueno, pues son algunhas desas conclusións destas mesas que tiveron lugar o sábado no Ézaro. En canto as conclusións e sobre todo hai preocupación por ese recorte importante nas axudas que van a vir de Europa, que son de case dun 70% para este ano, e como nos decías, dese 30% que queda non vai a ser todo para pesca. Non, moito menos. O sector non o ve como, volvo a repetir, o sector productivo non o ve como un problema. Porque, cada un deféndese co que pesca e co que vende, non? Pero o problema real está na organización, no que son as organizacións. Consellería, cofradías, entidades como as federacións, etcétera, non? Aí sí que poden ter un problema moi grave, porque moita da pasta vai aí, ou mesmo os medios de vigilancia que teñen. A Consellería, o 80% dos fondos que gestiona son estes. Se ti lle quitas da Consellería de Pesca o 80%, pois ou buscan outro tipo de... Claro, cartos, por exemplo, da Consellería que veñen para arranxar un porto, para a iluminación dos portos, para... Sí. Moitas cousas, todo eso, son deses cartos, claro. Os servicios de vigilancia das cofradías, por exemplo, claro. Tamén. O soporte técnico, os biólogos que falamos, os que falamos planos marisqueiros, tamén. A recuperación de espacios, como podía ser, se quixeran, e salía da gana desde a Consellería, o que estamos falando ahora de Camariñas. De Camariñas, claro, recuperar o produto, ¿no? En Camariñas, sí. Claro, todo eso con cartos europeos. Claro, pues todo eso, volvo a repetir, ven ali, está no aire. Bueno, o que sí que se notou foi unha rotura importante por parte das cofradías e das federacións. Aí
sí que hai o que ten que ser unha polea de transmisión para pasar a información toda que se está dando, para ter o sector informado, etcétera, que é o que deberían de facer, neste caso, as federacións de cofradías, pois parece que de alguma maneira non está todo engrasado que tiña que estar. Bueno, hai unha incertidumbre nesto por falta de información moitas veces. Creo que esta labor que fixo BNG neste caso tiñase que extrapolar en máis portos ou en máis sitios, e ao mesmo tempo tamén o tiña que facer neste caso representantes sectoriales. Tamén estaría ben que as federacións se mollaran. É unha lástima que non hubo representantes ali, por exemplo, non? Bueno. Sí que hubo representantes de moitos do sector científico, como dixestes, das cofradías da Antorna, do propio sector pesqueiro, de representantes políticos que ao final toman decisións e poden presionar. Hubo de todos os estamentos, pero botouse en falta eso, non? Que son os máximos representantes do sector pesqueiro, pois non estuveron. Pero bueno, é o que hai. É o que hai. Bueno, pois nada, esas mesas sobre un sector tan importante, fundamental para a economía, para a vida, para daqui da Costa da Morte, que sempre vou falalo. Primi, teño unha crítica no WhatsApp, as vosas jornadas, pola escasa presencia de mulleres, hombre, o sector pesqueiro é mayoritariamente masculino, pero bueno, hai unha crítica de só ver a unha muller, neste caso Jackie, creo que estaba, estuve tamén Rosana Pérez, a deputada do Mar, pero bueno, aí vola deixo, tamén para que teñades en conta para próximas edicións. Tuvémolo en conta, pero fixese nos complicado conseguilo. Ti date de conta que un dos científicos tuvo que ser cambiado por unha científica por culpa de un problema familiar que tuvo. Entonces xa se nos caiu. A última hora temos que agradecer a quen asistiu, non? No público había unha medida importante de mulleres. E despois, nas mesas tamén é complicado porque encontrar unha patrona costa. É un sector que está moi masculinizado. A día de hoxe, o que eran antes mariscadoras, por exemplo, cofradías como poden ser as que teño aquí ao rededor, o Pindo, Lira, ou mesmo Muros, ou máis para norte, Fisterra, o que eran antes, o que era o marisqueo a pé, que casi era exclusivo das mulleres, pois agora xa non é tanto. Hasta costa, por exemplo, nunha cofradía como pode ser a do Pindo, encontrar unha muller mariscadora. Non creas que non o tuvemos en conta, non creas que non o miramos, pero ou facela ou costarnos un pouco facela. Bueno, pues está ben. Nada, pues eso, simplemente porque chegaba unha mensaxe e tamén é importante comentalo. Primi, unha aperta enorme e nada, a seguir traballando a prol do sector pesqueiro aquí na zona, unha aperta. Igualmente, Josiño.